A empanada mariñeira máis rica de Galicia está en Portonovo. E para corroboralo, o Club de Piragüismo e a Confraría da Vila presentan a cuarta edición da Festa da Empanada Mariñeira. A vindeira fin de semana poderá gozarse na vila de ata 18 elaboracións diferentes de empanada mariñeira. En canto ao listado de empanadas este ano, pois como todos os anos, introducimos un novo produto que nos portos de mar bueno, nas nosas casas sempre nos chama a atención polo seu nome, pero é un produto moi rico que é o peixe porco, ou pez ballesta, como é conocido tamén en toda España, e ademais a merluza de celeiro, que vai ser outro produto que o vamos a poder degustar en empanada. Ademais das degustacións, a festa inclúe música, show cookings e concursos, como a peque empanada para nenos pais e nais e o concurso de empanada mariñeira no que se repartirán grandes premios. Desde unha estancia para un fin de semana con spa no hotel Novo Astur hasta unha cena ou comida para 2 personas no restaurante Pescador de Portonovo ou tamén circuitos de spa no hotel Carlos I de Sanxenxo. Dende a confraría destacan a aposta por esta festa para poñer en valor os produtos do mar e apoiar o Club de Piragüismo. A empanada é unha cousa que históricamente se facía en Portonovo desde fai moito tempo e entonces pois nós como sector pesqueiro temos que apoiar todas estas iniciativas que nos axudan a vender os nosos produtos e pois eso, estamos involucrados co Club de Piragüismo, obviamente. Por motivos similares ao da cofradía, dende o Concello invitan a veciñanza da contorna a achegarse a probar a mellor empanada mariñeira de Galicia. Pero eu que teño que destacar desta vez é que a empanada é boa en calquer parte de Galicia, pero se un quere tomar empanada con produtos do mar, empanada mariñeira, ten que vir o próximo fin de semana a Portonovo. Os prezos das empanadas son populares e as racións oscilarán entre os 3 e os 8 euros. Dende a organización agardan superar a cifra de 1.500 racións vendidas.